Acabo de ter un accidente no choio. Estoupou unha caldeira e tiño o oído pegado. Que por que tiño o oído pegado? Boa pregunta. É que gusta o seu ruido, e como non temos radio, faime compañía. Sí, pero non me pasou nada, xo é unha xordeira temporal. Sí, e non sabedes as vantaxes que ten. No ambulatorio deron unha baixa, pero ás 2 horas xa me pasara a xordeira. Agora, vou vos dicir unha cousa. É tan doado, é tan útil facerse o xordo. Moito máis que facerse o manco, é onde vai parar. Sí. Moncho, a min este papel non me di nada. Ti es un golfo. Golfo que te coñezo, golfo. Que? Que isto da baixa que non cola, que nin baixa nin nada, nin sordera nin nada, que tes que vir traballar todos os días, te guste ou non te guste igual. Non escoito. Escoitas, escoitas, estouche dicindo que tes que vir traballar aquí todos os días, senón caminito de Jerez. Non escoito nada. Moncho, Graza mía. Moncho, déixate de pamplinas. Maldita sexa, marcha. Así imposible, non vales para nada. Marcha. Eh? Que marches para a túa casa, marcha, leva a baixa, toma, colle, larga, lisca. Que fulano. Que me perdoen os xordos de verdade, pero ser un xordo falso é un dos mellores choios que coñezo. Moncho, axúdame ca bombona, oh. Que me axudes ca bombona. A bombona! Non escoito nada, Elvira. Ai, que vida tan triste, Dios mío. Deixa, xa o fago eu. Unha auténtica bicoca. É a de cartos que aforras, eh? Pobre Moncho. Xordo perdido na flor da vida. Non te preocupes. Non te preocupes, Moncho. Aquí estamos os teus amigos para axudarte. Tes que estar tranquilo, que polo da xordeira xa pasou moita xente. Moita xente. Mozart, por exemplo, Mozart compuxo as nove sintonías sendo xordo. Ou Cervantes escribiu un Quijote e non oía papa. Eso para escribir non é fácil. Outro Viño. Carallo. Xordo sí, pero se sigue tendo. Será unha reacción. Cando perdes un sentido desenrolas outro. A natureza é moi sabia. Sí, este desenrolou da sede do viño. O que pasa que tamén, sabes que tamén lle pasou ao quedar xordo? Que non saca man do bolsillo, leva unha semana sin pagar un viño. ¡Ocho! ¡Ocho! Deberme 35 euros. Hai que pagar 35. Carallo, con Puscas había que aplicarse ben. Pagar, Moncho, pagar. Se quer beber, hai que pagar. Ai, Pusquiñas, non sabe lo que daría por poder escoitarte, pero ten un castigo del cielo. Ai, tan desgraciados son. Pagar, coita, pagar. Coño, en inglés. Chichimoni, chichimoni. Seguro que vos estades rindo de min, cabrón. O que me dera tela vosa saúde. Óscar, por favor, ten piedade, home, non sexas cruel. Este home a estaba a pasar moi mal e ti saes co dos cartos. Parece mentira. Xa me sí. E quen me paga a min? Se fai falta, pago eu. Ai, ai, que tan mal estou. Ai, meu pai. Estaban sendo os días máis felices da miña vida. E non só aforraba cartos na de Puscas, eh? Papá, necesito gasolina para o quad. Apliquei iso que din de que os xordos teñen moi mala hostia. Máis que nada para meterme no personaxe. Eu necesito gasolina. Gasolina para o quad. Necesito cartos. Cartos. Non, eu non tiño cartos. Pero que fas, papá? Bueno, vale, xa verei como me apaño. Meu pobre, como está? Ai. Que ben me estaba saindo todo. Estaba bordando o papel de xordo. Pero batín co meu punto débil. Está claro que o bo non pode durar sempre. Pero por que está vendo o luar se non podo ir? Pobriño, porque dis que mirar para as rapazas bailando faille compañía. Pois eu empezo a estar farto de ter que facer todas as cousas porque ele está xordo. Pero el non pode facelas no seu estado, home. Ala, vaite á tenda e traime acelgas, corre. Pero por que teño que ir eu? Porque el non pode, Kevinciño. E ademais, trae ben acelgas, porque de non facer nada está engordando. E vaille subir o colesterol, e xa di Ana Rosa Quintana que o colesterol é a base de todos os males, incluída a xordeira. Acabouse o churrasco nesta casa, que os. Deso nada, eh? Eu quero churrasco. Onde se viu un luar sen churrasco? Milagre! Milagre de nuestro Señor! Podo ir! Ti estiveches finxindo todo este tempo, verdad? Pero que mira, que tan revirada é a túa cabeza, eh? Que va, eso é o poder curativo de Pimpinela. Grada, Pimpinela, grada de corazón, eh? Cada día máis xordo, Non picaron. Acabouse unha boa vida. Eu xa sei que algúns pensades que me pasei. Perdoade, amigos xordos, de corazón. Eu xa sei que ser xordo é un drama, pero ser un xordo falso é un auténtico choio, eh? Recomendo de vez en cando.